En Argentina continúa unha pregunta no aire. Que vai pasar coa San Juan? O goberno aínda non anunciou se o vai reflotar. Argentina, Cristina Terceiro. Recheo loito na Argentina. O presidente Mauricio Macri anunciou nunha breve mensaxe institucional gravada tres días de do nacional en recordo dos 44 tripulantes do submarino Ara San Juan. Di que segue a estar con todos os familiares como fixo nestes 366 días e que agora comeza unha etapa de serias investigacións para tentar esclarecer a verdade e depurar responsabilidades. Unha comisión integrada por tres expertos mariños xa está a traballar nun informe que permita arroxar un pouco máis de luz sobre o ocorrido, porque para as familias esas imaxes que transcenderon din non ser suficientes. Queren que refloten a nave e Argentina, a través do seu ministro de Defensa, xa dixo que non ten os medios suficientes para poder facelo. E máis, a empresa que se encargou de dar co paradeiro do sumersible xa abandonou a zona e vai rumbo a outra misión en Sudáfrica. Nunha mensaxe televisada, o presidente argentino Mauricio Macri expresoulle onte as súas condolencias ás familias dos 44 membros da tripulación do Ara San Juan, despois de coñeceren de madrugada a localización do submarino. O presidente declarou tres días de loito oficial e o seu compromiso a que se investigue que ocorreu hai algo máis dun ano. Ahora se abre unha etapa de serias investigaciones para conocer toda a verdade. Una verdad con la que estamos comprometidos desde el primer día y que es necesaria para honrar y respetar a nuestros héroes y sus familiares. A dúbida en este momento é cal será o seguinte paso que dará o goberno argentino despois de recoñecer que non ten o equipamento tecnolóxico para sacalo á superficie, algo que lle reclaman as familias, para poder enterrar os seus e coñecer a verdade do que pasou aquel 15 de novembro. Yo quería otro desenlace. Todavía hasta ayer, hasta anoche que me llegó ese parte, lo seguí esperando. Me cuesta soltarlo. Ahora solo pienso en luchar y pedirle, así como le pedí hoy a la jueza, que por favor ella colabore para que los refloten. Lo que pensamos que viene ahora es un acto en el lugar. Nos van a llevar como diciendo, bueno, querían saber a dónde estaba. Bueno, ahí está. Tienen la florcita y váyanse a su casa. Ademais de ser un operativo moi complexo pola situación e o estado da nave, o goberno sabe que sería tamén moi custoso. A empresa estadounidense que o atopou cobrará 7,5 millóns de dólares, pero no contrato non se inclúe o reflotamento do aparello. Hai precedentes de rescate de sumersibles afundidos a máis profundidade, pero de momento o goberno non anunciou ningunha decisión, que requeriría ademais unha autorización xudicial para que se poida mover a nave.